O Ministerio de Pesca incita a frota de baixura a sumarse á xeolocalización regalando a aplicación. O sector galego define esta acción de chantaxe, aínda que paulatinamente terán que incorporala polo novo regulamento de control. Co inicio do 2024 comezou a implantarse o novo regulamento de control de pesca da Unión Europea. Con el búscase un maior control e digitalización do sector, ademais de sumar obrigacións para os profesionais. Unha destas medidas é a xeolocalización e a declaración telemática das capturas. No 2021, o Ministerio de Pesca investiu 1,4 millóns de euros na creación dunha aplicación e agora incita os pescadores a comezar coa xeolocalización regalando esta ferramenta. Son noticias infundadas, xa que levamos meses e levamos un par de anos con estas noticias, non? Cando foi do reglamento do control, que vamos debatindo, luchando contra o reglamento do control, o que é a pesca artesanal, a pesca de baixura, bueno, pois ao final foi aprobado, estábamos cos trílogos, e nos trílogos ao final saleu aprobado con unhas pequenas matices, unhas pequenas diferencias, tanto das embarcacións de 9 metros para baixo, como as embarcacións de 9 metros para arriba. O que se intentou, o que intentaban xa antes de que saliera aprobado, era que en SG Pesca, desde Madrid, se intentaban vendernos que había que ter unha aplicación, se regalaban aos barcos que quixeran facer un muestreo, unha prueba, unhas tablets onde se podería facer esa aplicación para o registro da pesca. Nós en todo momento nos negamos en todas as partes. Xa que apunta que estaban loitando contra esta normativa. Ahora mismo, eles o que intentan xa é por todos os medios, tipo un intento de chantaje, como vimos, o que nos está pasando ahora mismo co tema do abadeixo, que pedimos que fora semanal ou mensual para aqueles 5 kilos, como día que non foras ao mar ou outro, puderas pescalos, e se nos di que iso sí, e se lle aprobou ás embarcacións que teñen diario electrónico, non? Aos que temos a pesca artesanal non se nos aprobou. Entón, eso estáse vendo que a forma que teñen de traballar, non? Intenta metercho por un lado ou por outro, hasta que ti aceptes ou non aceptes. A flota segue tendo de prazo ata o 2030 para incorporar todas as ferramentas exixidas polo novo regulamento de control de pesca da Unión Europea. E sabemos que non a maioría, o que queira voluntario, que pode facelo ou non pode facer. Afirma que o sector xa non agarda cambios na normativa, polo que a flota terá que adaptarse ás medidas recollidas no regulamento. Non temos esperanza ninguna, a verdade é dita, non temos esperanza ninguna, temos somente ese plazo de adaptación, porque vemos que cada vez que estamos aí, isto vai a máis. Vemos que o partido que ahora mismo que nos están gobernando intentan meternos a costa xa antes intentan meternos antes de que a Comunidade Europea nos obliga a facelo. Entonces non temos esperanzas de que nas outras comunidades, da forma que teñen de traballar na Comunidade Europea, non é normal, porque aí votan todos os Estados miembros, incluso os que non teñen mar, os que lle interesa e os que non lle interesa. Peleouse, moi duro como tal e como podemos, pero, bueno, estes están cas súas normas que non saben, non teñen idea de legislar, vimos dicindo sempre que tiñan que vir con o noso mar para poder legislar, pero non fan caso, fan as normas, e se queres cúmplelas, e se non, xa sabes, multa e a pagar.